nada. Ahora, o noso seguinte combinado... combinado... obviamente xa o vedes aí, que igual metín a animación antes de tempo, pero bueno. Pasa con Artur, que ten unha trayectoria similar a María, no sentido que cando empezou, empezou como periodista, acabou sendo diseñador gráfico. Pouco como María, que empezou sendo diseñadora gráfica, acabou diseñando tipos. Artur, aparte de ser moi bo diseñador, é moi bo infografista, empezou facendo infografías para xornais como El Mundo, logo traballou en Público, para o que gañou unha porrada de premios, se non fora pouco, despois empezou a traballar como director de arte de moitas revistas, de moitos periódicos, tamén traballou de infografista en El Correo de la Sera, fixo moitísimas cousas. Por si fora pouco, ademais, tamén fai portadas para Libros del Cao, algunhas moi míticas, como a de Fariña, como a colección de Hooligans Ilustrados, na que tivo, a pesar de ser deportivista, que facer portadas cos escudos do Celta, que seguro que lle costou un mogollón. Pero as fixo quedaron moi ben, para o libro, como por exemplo de Lucía Taboada, que moi bo libro, vos lo recomendo, si sodes celtistas e si non tamén. Bueno, tamén lle dá tempo para traballar coa Cadena SER, facendo a gráfica do programa Buenismo Bien, é director de arte dende fai moitos anos da revista Líbero, tamén relacionada co mundo do deporte. Bueno, que para os que non o coñezades, vades a flipar porque é un crack. E sin máis, deixo vos con el, porque senón me enrollo moitísimo. Con todos vos, Artur Galocha. Gracias. Teño que poñer esto. Hola. Vale. Eu son Artur Galocha, xa vichedes. Director de arte de Líbero. Ah, mira, teño mando. De Líbero e Retina, aínda que xusto esta semana deixei de ser director de arte de Retina e agora son infografista en El País. Bueno, xusto esta semana, este é o último retoque da charla. Que darle así. Bueno, vou presentar tipografías, acabamos de oír falar de tipografías, é xusto da Kinetic. Entonces vou presentalas, vou facer a charla con estas dúas tipografías, entonces mellor presentálvolas. Tedes aí as webs, vou ir poñendo referencias así, se queredes pillar así de ilustradores, de diseñadores e tal. E isto é sempre traballando, non? Chamei así en honor ao meu abuelo, porque sempre que falabas con él, o primeiro que preguntaba é traballas moito? Non, era unha obsesión que él tiña, non? Que traballase seguido. Que ten. Ahora xa está maior e tal, e o que pregunta é onde traballas? O que máis lhe interesa, non? Que traballases moito. Entón, eu creo que se me pegou un pouco esa historia, como Alexandre de Fisterra, non? E este é un pouco do que vou falar. Creo que non me vai dar tempo, pero vamos facer un xoguiño así ao medio. Vou contar un pouco que fago aquí, que fixe na miña vida, non? A mí encantame falar de min, ou sea que isto é genial. E despois falarei un pouco de tres proxectos que xa veredes. Un de deseño editorial, outro de ilustración e outro de infografía, non? Que é os campos nos que me movo eu. Esta é a presentación. Son 260 e pico, fixen o cálculo, son como 10 segundos cada diapositiva, pero vamos ver isto e despois faremos a ver para que escollades vos, por se non dá tempo e tal. Esta é un pouco a miña carreira, non? Que esta primeira parte vou falar deso. Eu estudiei xornalismo, eu quería deseñar periódicos e revistas, pero este señor daqui enganoume e díxome que tiña que estudiar xornalismo para facer eso, non? Está ali saludando. Entón, marchei para Madrid a estudiar na Complutense. A verdade é que guai, sabes, que me veu moi ben para aprender a contar historias, non? Que no deseño é un pouco, antes falaba con Baliño, é ordenar.
Entonces, contar unha historia tamén é ordenar, non? Como empezas, como sigues e como acabas, non? Pero a mí o que me molaba era diseñar, non? Era moi rapeiro eu, con 18 anos, entonces facía revistas de rap e portadas para colegas rapeiros, non? Non mos fíades dos rapeiros. Traballei como redactor en El Correo Gallego, facendo prácticas e tal, en deportes, en cultura. Na Axencia Galega de Noticias, a verdade é que non me molou moito ese rollo de redactor e tal. Descubrín a infografía. Empecé a traballar en elmundo.es. Son algúns dos, vou ir soltando así algúns dos traballos. Teño moita cousa aquí para que vexades, pero vamos, las vendo rápido, non? Tamén vos vou falar de xente que fun coñecendo e que me influíron na miña carreira, non? Este Xocas, Xaquín González, que traballou comigo, foi o meu primeiro xefe en infografía. Despois traballou no Newsweek, no New York Times, no National Geographic e tal. Despois volvín para Santiago, a Morriña atacou ao acabar a carreira, e volvín ao Correo Gallego. Estiven, creo que 7 meses ou algo así, non durei moito máis, no Correo Gallego. Pero coñecín a Roy, que era infografista ali e baixista de The Omens, o tipo que sale detrás. E aprendín a hostia del, de deseño e tal. Despois marchei outra vez para Madrid, a El Mundo, pero esta vez en papel. Entonces, foi un cambio, o cambio á inversa, non? Todos van hacia a web, eu volvín para o papel, non? En esta época, o meu estilo non estaba moi claro. Hai cousas aquí que non faría nin tolo ahora. Fixen unha gráfica como se fose aceite. Ou usaba o encerado para as alineacións e tal. Son cousas que non faría ahora. E que aprendín a desfacerme desas cousas en público. En público xa desarrollei un estilo un pouquiño máis limpo, de quitar todo. A mí en público era o xornal naquel momento que eu tiña unhas ganas tolas de currar, non? Porque vía estas cousas e decía, joder, eu quero facer eso, non? Coñecín a Álvaro Baliño, que foi un dos principales actores na miña carreira, parece que quita todo o que non sirva para nada, non? Entón, fun limpando o estilo así. Tamén currei con Samuel Granados, que despois marchou para a Nación e Washington Post. Por este traballo gañou un WordPress Photo. Tiven a sorte de coincidir con toda esta xente ali, Mónica Serrano, que agora está no National Geographic, e aprender moitísimo deles, non? Estas son algunha das cousas que fixen en público. Facíamos de deportes, de cultura, era un pouco o que nos caracterizaba tamén. Infografiábamos calquera cousa, non? Nunca infografiara eu algo de cultura. Este é un disco de Calamaro, Salmón, que dura como 5 horas. Tamén facíamos de ciencias, que a xente que ahora, que despois fundou Materia e tal, era moi divertido facer infografías de ciencias, máis cultura, historia do grunge, ou Hemingway. Despois no Brau, durante 3 Braus, que son o tempo que estiven ali, fixemos gráficos que creábamos nós. Tiñamos no mes de agosto no suplemento libre de público, era o suplemento de verán e tal, nos daban 2 columnas de salida e tiñamos que facer aí o que quixésemos. Este foi o primeiro que fixen eu, a ver se se reproduce o vídeo. Non se reproduce o vídeo. Bueno, este foi o meu momento de grande éxito, que salín en Buenafuente, porque lles parecía que a mochila esa tiña unha forma rara. Pero bueno, quedámonos en o chiste de Berto. Estes son os frescogramas que fixen ese verán. Despois, o ano seguinte, fixemos isto, que era cuadernos de viaje. A historia era levar unha Moleskine contigo e cousas que te pasasen na viaxe. E las contando infográficamente, non? Pois, pasei un tempo na Ría de Vigo, dixen, pois, como funciona unha batea e tal. E o ano seguinte fixemos Leer entre líneas, que era facer infografías de libros que nos gustasen, non? E estas son as que fixen. Pero, público cerrou, das páxinas do periódico defendíamos un respeto polo traballador e a derogación da reforma laboral, pero este señor aproveitou esa reforma laboral para votarnos a todos. Así que, mal. Pero me levei a Diego Areso, que ahora é director de arte del país,
un dos meus mellores amigos, que sigo aprendendo del día a día, a Diego Quijano, que vivimos xuntos, fomos a Roma, sois, poño vos o vejance de Diego Quijano para que aprendades unha cousa, que non vos caduque nunca o dominio, porque pode pasar isto. Entras en diegoquijano.com e isto que sale, que é un rollo de cirugía estética e tal. O sea, que non deixedes caducar os dominios. Pois mira, non hai mal que por ben non veña, entonces, con xente de público, quedáramos en traballo, que facemos se non temos traballo? Pois crear o noso medio. Creamos Libero, que é unha revista de fútbol, xa levamos 30 números, mandei a imprenta onte o número 30, aí seguimos, hasta que dure. Pero tamén traballei de freelance, non ese tempo que facía Libero. Empecé a facer hooligans ilustrados, que vos comentaron antes, colabora con Libros del Cao, non? Son as primeiras portadas que fixen para Libros del Cao. Tamén facía infografías para El País Semanal, cousas así, cousas para Mongolia, isto é Diego Armando Macarena, ou cousas así máis de denuncia, isto foi cando foi o do Tarajal. Tamén traballei para o mal, que hai que pagar as facturas, non? Pero, como traballando de freelance, traballas na casa, traballas en pijama, non te duchas en 3 días. Entonces, pois, apetecíame volver a traballar. Vedes, vou poñendo así cosiñas para que me irades. Este Morbix, unha ilustración que me fixo para a retina. Marchei a Roma, ofreceron ir a Roma, xusto antes do Mundial de 2014, para facer infografía ali. Fun con Diego Quijano, e estas son algunhas das páxinas que fixemos. A min encanta o fútbol, entonces, pois, era un disfrute vivir o Mundial ali, con acceso a toda a estadística e poder facer este tipo de gráficas. E, ademais, fun vendo cousas que xa usábamos en público, pero que usei despois en outros proxectos, non? Este, o especial de Rusia 2018, que sacou o país o ano pasado, utilizaba, non se ven moi ben, pero estas gráficas que vedes aquí, de por onde se moveron os xogadores, utilizeinas tamén no, en Rusia, non? Fixen un anuncio para a cerveza Peroni. Está un pouco gordo, pero bueno. Volvín a Madrid e fun director de arte de Cambio de 16, que para min era un logro, porque era unha revista que medrei con ela, non? Que a compraba o meu pai, e unha revista histórica, non? Na transición, un actor esencial da transición. E estes son os tipos de páxinas que facía, bastante chulas, para que vexades cousiñas. Esta non saliu de portada, non me deixaron, pero foi cando Manuela ganou en Madrid, eu penso que era unha portada genial, pero bueno. Estas son cousas que facía. Sabedes que o estilo se vai refinando un pouquiño, non? Cada vez menos cousas, cada vez máis ordenado todo, sabe, rollo que só quede o importante, é un pouco hacia onde vou. Ainda que, ás veces, pois, faz algo así un pouco máis punky, pero todo dentro da retícula, non? Son bastante friki da retícula e bastante maniático con eso. E tamén facía infografías, non? Pois non deixei de facer infografías en todo este tempo que fago de director de arte. Bueno, ás veces pensábamos que o franquismo iba a desaparecer, pero non. Despois de eso, bueno, seguín facendo traballos freelance, por eso lle chamo sempre traballando, non? Porque non paro de facer cousas, costame moito decir que non, estou traballando neso, pero digo que sí a todo, non? Entón, seguín traballando así de freelance, que foi cando fixen Fariña, que é o meu gran éxito, non? O máis coñecido. Tamén colaborei co Washington Post. Me chamaron de Tentaciones. Para mí, cando me chamaron de Tentaciones, fixome moita ilusión porque eu na adolescencia, Tentaciones era o meu faro, non? Pensado nuns anos 90, onde a información cultural que te chega, pois é a base de Radio 3 ou Tentaciones, non? Eran as cousas que tiñamos. E Tentaciones era como o faro cultural, e me flipaba o deseño de Fernando Gutiérrez. En parte me adico a isto, pois por culpa de Fernando Gutiérrez e por culpa de Tentaciones. Entón, para min, diseñar Tentaciones era como un logro, non? Xa cheguei hasta aquí, xa está feito. Estas son as portadas que sacamos, estiven 18 números, sí, 18 números, e o pecharon, sabes? Era unha
unha recuperación, se vou pechando cousas, teño que cambiar a web, xa. E nada, pecharon o porque, bueno, era unha recuperación dunha marca clásica del país que non chegou a funcionar, non? Tiñamos das portadas que fixen eu, das revistas que fixen eu, as seis de arriba e a primeira etapa, e despois dixeron, mira, o lector do país, o que compro o periódico en papel, ten 55 anos, non lle interesan estas cousas. Entón, fixémolo un pouco tratando de captar os kidults, lle chamaban no briefing, que son xente como a min, que teño 36 anos e ainda sigo comprando muñequitos e cousas así, non? Xente que non acabamos de medrar de todo. E entonces cambiamos ese rollo, é un pouco máis caótico estilo de portadas e tal, pero bueno, pasámolo ben, sabes, teñamos Tangana, Rosalía, toda esta xente, os de Stranger Things. Estaba guai. Aquí tedes algunhas páxinas de Tentaciones, un mes, non? E tiñamos tamén infografía cultural, que vos falaba antes, atraíme moitísimo. Vou mirar a ver como vou de tempo. Me atrae moitísimo eso a infografía cultural, non? Como podes infografiar isto? Isto eran as referencias que ten Mr. Robot, a serie Mr. Robot, non sei se a vichedes e tal. Entón, era unha línea de tempo con todos os capítulos e as distintas referencias que había. Referencias pop, desde Kubrick hasta V de Vendetta, American Psycho, Pulp Fiction, tal, facíamos este tipo de cousas. E utilizaba tamén a infografía para o sumario, por exemplo. ¿No? Despois de Tentaciones, cando pechou Tentaciones, cando pecha un medio así, xa o vas vendo desde seis meses antes, ¿no? Que baixa a publicidade, non che fan tanto caso, xa non molas tanto. Entón despecharon e se inventaron Retina, que é unha revista de tecnoloxía, ¿no? Estas son todas as portadas de Retina que fixen hasta ahora. A última, estou ultimando, o sea, xa non traballo ali, pero sigo no país, entón estou pulindo detalles, que sale dentro un 15 días, 20 días, algo así. Facíamos este tipo de cousas, non? O rollo era... non facer a típica revista de tecnoloxía que se fai aquí, que mira que móviles máis guais, senón ir un pouco máis alá e darlle ese toqueciño pop que igual tiña Tentaciones, non? Atopas fotos así, é fácil facer unha páxina chula. Coñecín a xente rara, pues son como... non sei como se chaman, pero bueno, como androides, cousas así. Puxen a miña voz, ese é o titular lido por min, a onda de sonido que fai. ¿No? E tamén facía infografías. Este é o presuposto da NASA, donde se reparte e tal. E agora, a ver que pasa, que fago en el país como infografista. ¿No? Pero sigo traballando de freelance. Que fago estas historias para o Buenismo Bien, porque son colega de Burke, que é galego, nos coñecemos todos. Esta é desta nova temporada, esta da temporada pasada, a temporada pasada é esta, esta é a nova temporada, que Enar fixo méritos para estar na foto, o guionista non. E as fotos son de Linus Curís, que é o fotógrafo que máis traballo, fixo portadas para Libero, fixo portadas para Tentaciones, cousas para Retina, colega e colaborador habitual, non? E tamén fixen con esto de Buenismo Bien, gustoulles a os da SER, entón este brau fixen a imaxe da SER dos programas que sacan no verán. ¿No? Pero tamén sigo facendo infografías. Este é del País Semanal, El País Semanal, e a veces portadas para Babelia, cando me deixa Diego Areso. ¿No? Hasta aquí, esto a miña vida, e creo que vou a tempo. Perfecto. Entonces ahora, por si acaso non dá tempo, porque aquí vou falar un pouquinho máis, estas son as tres patas que vou a ver e isto é cada unha desas historias. Le deben cada unha das tal, porque vades a votar. Quero que escollades por cal queredes que empece. Vale? Porque igual a última non dá tempo, entonces escollede ben. Non vamos a aplaudir para non facer moito ruido, tampouco fliparnos, pero vamos a levantar a mão, non? Entonces,
Quen quere que fale de deseño editorial, tres revistas nun mundial. A ver se... Si... Quen quere que fale de fariña. Como se vos ve. Quen quere que fale de infografía. Vale, pois creo que fariña gañou, segunda infografía. Mira, Roy. Vale, vou empezar por fariña, infografía e de último deseño editorial. Mira, deseño editorial, que polo que gano cartos, non me deixades falar. Esto creo que fariña. No, sí. Vale, esto é fariña. Bueno, coñecedes todos fariña. Fariña empezou como unha cousa natural. Eu viña colaborando con Libros del Cao, facendo portadas. Nos coñecemos nunha festa de libro, creo. Propuxéronme facer portadas de hooligans ilustrados, gustoulles, seguín facendo portadas para eles, non? E isto creo que son todas as portadas que fixen de Libros del Cao, de libro normal. Estas son as de hooligans ilustrados. Non me costou moito facer a de O Celta, sobre todo a primeira, porque era romper o escudo O Celta, entón, todo guai. Costoume un pouco máis a de Lucía, porque a Lucía eu teño moito cariño, e salen moitos escudos. Teño como 10 escudos na casa, que se algún quere. Pero, bueno, para compensar, fixen a do D, porque tamén a cortei un pouco, non? O meu estilo de ilustración para este tipo de proxectos xa o vedes, non? É xogar con conceptos e con obxetos, non? Que non é algo novo, eu copio moito a Daniel Gil, se non coñecedes a Daniel Gil, buscalo. É o deseñador das portadas de Alianza desde os 70 hasta os 90, fixo como 4.000 portadas, é unha pasada. Eu teño a manía de, cando entro nunha librería de Bello, buscar, ademais, identifico o lomo de Alianza Editorial, compro todos os libros que atopo de Daniel Gil. Entón son algunhas das portadas, non? Un concepto moi forte, é xogar con algún obxeto e tal. Ou Joan Brosa, era poeta visual, que tamén xoga un pouco a ese rollo. Ou Manuel Estrada, que sigue agora é o que fai as portadas de Alianza, que tamén ten maravillas, non? Agora está Javier Jaén, que o está petando. Ten un traballo cada cousa que saca é mellor que anterior. Aquí tedes algunhas historias. Enric Jardí, que ademais ten un libro que se chama Life is Show, onde recopila moitos dos traballos de poesía visual que ten. Álvaro Domínguez, que tamén mola moito, está colaborando con New York Times e o New Yorker. Ou Diego Guijano, que xa vos falei, que fai este tipo de cousas, non? Entón, vou vos contar un pouco o rollo. Este é un tweet que soltei, tivo moito éxito, moito retweet, moito me gusta. Un pouco vou contar isto, pero in situ. Este é o primeiro mail que recibín sobre o rollo, Libro Narco Gallego. Non tiña nome, censuro algunhas partes porque fomos de festa. Me dice que se coñezo a Nacho Carretero, del lobby gallego en Madrid, e tal e cual. Máxima discreción, pero ahora xa se pode contar, non? E isto era o primeiro, mandoume como tres primeiros capítulos, non? E isto era o primeiro párrafo do Word ese, non? Mandoume isto e dixo, hazme algo así para el catálogo de tal. E eu, hostia. E eu, nese momento non me salía nada, e dixen, me fallo algo rápido, sabe, rollo para tal. E fixen isto que tampouco, non, é un pouco mellor que isto. Entón, quedou isto como catálogo, de o ano que ven, en 2015, sacamos isto, non? E aí foi cando dixen, que fago, sabe, rollo, un libro sobre o narcotráfico galego, por Nacho, tiña como certa presión, non? De quería facelo guai. E non me salía nada disto que non che sale. E vin esta peza do New York Times, que recopila as mellores portadas de 2014, e vin esta. E fíxome moita gracia como xoga a meter un pouco de terra entre as letras, non? É algo moi sutil, pero que me gustou moito. E dixen, hostia, pois, collo así como se fose cocaína. Bueno, sí. E fago ese xogo, non?
non sabía moi ben como facelo, e dixen, pois fago un fardo, e aí foi cando chegou o rollo, pero se o libro ten a mesma forma dun fardo, non? Pois vou a facer un fardo. Fixen isto cun paquete de fariña, non quedaba moi ben, non? Queda así como feo e tal. Se fixen o corte de, bueno, a ver se encaixa, e enganxaba, non me gustaba. Todo o que fixen foi forrar un libro. E forrei un libro do mesmo tamaño que iba a ser fariña, co mesmo rollo. E este vídeo, unha pena que non se reproduza, porque son todos os retoques que ten aportado desde aquí. Pois non se reproduce. Ah, mira, xa se publica, porque me pregunta aquí algo. Tras disco documento, always. Vale, e agora debería ir, ¿no? Aí estamos. Vale, son todos os retoques de cor, de historias, de tal, collín a foto que lle sacara o paquete de fariña, fun axustando cores para que se vise máis o adhesivo e tal, e ao final quedou isto, non? A parte de atrás, a contra, fixena con esta máquina de escribir que me regalara a miña moza, e peguei yo atrás como un papel tal. Pasou unha cousa cando editaron en Portugal, que querían sacar ca mesma portada, pedironme que yo mandara, pero sen texto. E dixen, pois, vai ser que non. Porque necesitan así, tal cual. Entonces empecé a borrar con tampón de clonar, borrando todo o texto, busquei unha tipografía que se parecese, puseña en riba, e despois quería facer este efecto, ¿no?, de que fose un pouco máis bold, desto de cando empapa de tinta a máquina de escribir. Entonces puseñe, te de moito cuidado porque hai dúas capas e unha tal cual. Bueno, saliu ben. E isto son a comparación do libro que non sei calé, non recordo calé, que hai aí, pero non dame un pouco de mago a abrilo, non? E despois, para a faixa, había un rollo na presentación, dixo Javois, dixo, eu solo lle dixen dúas cousas a Nacho, que non lle pusese un nombre en galego e que non tivese subtítulo. Vale, pois, todo mal. Porque fixamos fariña e encima tiña que levar un subtítulo. Claro, me dixeron, pon o subtítulo na portada, eu non vou ensuciar a portada, sabes que podemos facer? Bueno, pois igual unha faixa. Xa fixéramos isto en Crónicas de la Mafia, o ano anterior, creo. Porque querían levar unha filmografía, non sabían como levale, a min gustame moito isto de xogar cas faixas, non? Que compras o libro, xa vas tirar e dices, ah, mira, ten cousas. E aquí tiñamos unha infografía das mensaxes que deixamos mafiosos encima do corpo, do morto. Seguías abrindo e tiña como... Isto é un análise das películas das que se fala, non? De cada década de cales se fala. E cando xa o desplegabas, tiña toda a lista de películas que van dentro do libro, non? Explicadas. E tiñas este sistema para as que xa viras, poñer unha X, non? O simoliño do Óscar, das que gañaron o Óscar. Entón, así quedou a faixa de fariña, non? Metemos aí historias e indiscreciones del narcotráfico en Galicia, que digo, como meto isto na portada, non? E despois, co éxito do libro, que era un pouco inesperado, non? Tanto éxito, fomos engadindo aí as edicións, non? E fixemos isto. Cando desplegabas a faixa, salía unha infografía de como eran as planeadoras. Isto está sacado dunha información de La Voz de Galicia, que fixou a Alexia López, dunha planeadora que ataparon abandonada. Por aquí tiña as incautaciones de cocaína en España, marcando cando foi a Operación Nécora, no 90, e como vai hasta ahora, que está sacada de aquí, de cousas do Ministerio de Interior e tal. E cando as desplegabas tiña as declaracións dos narcos, de Ubiña, creo que Sito Miñango, a ver se... Podo ver mellor, si te miñago algo así. Menos mal que soy unha persona pacífica, porque si non os mataba a todos. Ese tipo de cousas. E Charlindi, que si tengo fincas, señoría, dese cuenta que en Galicia le llamamos unha finca a 20 metros cuadrados. Este tipo de cousas que me facían gracia, non? E que se estás na librería e dices, ah, pois mira, vou coller o rollo. Despois, Santiago Segurola, Enrique González, falando vendo o libro, e algunha cita máis que vai dentro do libro, non?
E cando desplegabas, tiña esta infografía que explica como traían a cocaína desde Colombia, non? Un barco colombiano, vedes os dous colores, o galego é negro e o blanco é colombiano. Entonces levaban un barco a alta mar, collían o barco, levánolo aí por las Canarias, e desde as Canarias xa viñan as planeadoras. ¿No? Esto que dei con Nacho un día, explicou o rollo, eu iba anotando cousas e tal, e fixemos esto. ¿No? Entonces é agradecido que non teñas que tirar a faixa. E despois Nacho dibuxoume estes mapas, ¿no? Que eu trasladei así para dentro do libro. E así é como quedou Fariña. Pep Guardiola con Fariña. Cando foi unha mágoa o secuestro, pero funcionou un poquinho ben para vender, para que fixeran unha serie, que ademais me pediron se podía usar o rollo, que xa vedes, é unha Lee Gothic con manchas por riba, pero bueno. Pero tamén usaron o rollito este de papel craft e tal. E agora están facendo unha obra de teatro, creo que estrean o 25 deste mes, na Coruña, e tamén fixen o cartel, non? Aquí o rollo era, vale, queremos que saian as caras dos actores, porque sale Touri, María Vázquez e tal, xente coñecida, e que teña o tono do libro de Fariña. Non sabía moi ben que facer, fixen este bodegón, non? Ademais tamén lle fixen a novedade de Escarmiña a portada da canción que sacaron para obra teatral. E os elementos que uso aquí, o fardo de Fariña e a pistola, é a pistola que utilicei para La noche de la pistola de David Carr. E isto é Fariña. E agora vamos a falar de infografía, era, non? Vale. Como vou de tempo... Deseño editorial non o vexo. A ver... Aí está. Infografía. Vou falar de unha infografía que fixen para Tentaciones, que era os 1000 e pico concertos dos Beatles. Non vai... Será por esto. Ahí estamos. Que esta infografía. Vou explicar parte a parte como a fixen a infografía. En revista, Areso sempre me di que a min me costa facer infografías para a revista, porque na revista tens que poñer un poquinho máis de salsa, non? Eu a infografía vexo con moito respeto para meterlle cousiñas e tal, entón me costa, pero neste caso... fixen o que quixen. A percha era este documental que sacaban dos concertos dos Beatles. Eu non era moi fan dos Beatles, non son moi fan dos Beatles, xa o digo no texto, nunca he sido yo moi fan de los Beatles. Pero descubrín que fixeron 1400 e picos concertos, que me pareceu salvaje. Para documentarme utilicei esta web que se chama Setlist FM, que é a web que utilizo cando ven un grupo que me gusta a tocar a Madrid, eu non podo vivir ca incertidumbre, entonces miro o setlist que veñen tocando, non? Entonces me fago unha lista de Spotify, unha semana antes vou escoitando o rollo, e agora viene esta, sabes, fago o listillo así no concierto. Así que, se queredes ir ao concierto de Tim Osborne o 18 de outubro en Santiago, podedes entrar en setlist, pero non veredes o setlist, porque a única que hai... é a actuación que fixo en Luar e cantou un canto de Alicia de Julio Iglesias. Así que... Pero entonces entrei nesto dos Beatles e ten 145 páxinas. Pois fun unha a unha facéndome un Excel. O que pasa é que Setlist FM tampouco é a fonte máis fidedigna, sabes? Porque é unha especie de wiki, entonces eu podo entrar e cambiálo e tal, entonces non me fío moito. Este é o Excel que fixen. Iba poñendo a data, ano, mes, día, donde tocaron, a cidade, o país, e despois, bueno, isto xa contarei. Entón, me comprei este libro, que existen libros para todo, que A Day in the Life,
día a día dos Beatles desde os 60 ou 70, non? Que é unha cousa así, o sea, todos os días dos Beatles. Van que fixeron os Beatles. Entón, iba un pouco mirando a lista que tiña de setlist FM, mirándoa con esta, sabes? Ah, pois mira, si é total. Se tiña dúbidas, pois quitaba o concerto, non? E despois fixen en Excel, cambiei a data, convertina en números, ten un rollo que descubrín aí, entón fixen esta gráfica, que che da, eso, convirte esa data en números, entón é fácil graficala, non? A metes no Illustrator e sacache isto, non? E despois dixen, vale, pois fago un reconto por anos e ademais meto os discos. E aquí é onde vin o rollo curioso, non? Empezaron a dar moitos concertos, cando empezaron a sacar discos, empeza a decrecer, non? E hai unha época na que eles sacan discos, pero non fan concertos. Isto non me gustaba moito estéticamente, igual é a forma correcta, porque un círculo é algo cíclico. Isto non era algo cíclico, era dos 60 ou 70. Aí acababa. Igual o correcto era facer isto, non? Pero apetecíame un pouco de fogos artificiales, non? Entón, fixen esta curva e metín o reconto ese que facíamos ano a ano, metíno así como se foran quesitos do Trivial. Deixei unha columna así de salida, sempre me molan as infografías así a doble página, ter unha peza principal, pero despois unha especie de análisis, ¿no? Dice Alberto Cairo que unha infografía é como unha cebola, ¿no? Con varias capas de información. Pois ter unha capiña máis apartada e tal. Fun xogando con colores, non sei en que momento se me ocurriu estes colores, pero fun determinando o que iba a poñer aí, non? Que un reconto de donde tocaron por país e donde tocaron por garito, dixen, despois ao publicalo puxen por local, que queda mellor, non? Entón, fun lle dando forma, hasta que quedou así, e fun poñendo tips, como decir yo, lector, fíxate nesto, sabes, tites este rollo que, vale, como se lee esto, non? Estaba explicado nese lado, discos publicados, días de conciertos de los Beatles, en rojo oscuro se indican los días con más de un concierto. Que o que facía era, pois, se quedaban dous elementos un encima de outro, facía un multiplicar, entón o vermello era un pouco máis forte, non? Había un montón de días que os Beatles tocaron dous e ata tres veces no mesmo día, non? Cando estaban en Hamburgo. E despois, ese tipo de guías, non? De fíxate nesto, fíxate nesto, fíxate nesto, non? De, por exemplo, o último concerto do Tintra de Xaneiro, o mítico concerto este do tellado das oficinas de Apple Records, non? E así quedou a infografía final, este o esqueleto, porque o que fago é, para darlle a volta a esta, xa vedes, cada ano é un dos radios eses, ou cada día é un dos radios eses que sale, e queda algo así, e despois meterlle xa en InDesign, meterlle o textiño explicativo ao principio, non? E así é como quedou a infografía, o rollo é como levas isto ao móvil, non? Que é onde consumides agora todos a información, onde consumimos todos a información, e este é un pouco o paso que vou a dar agora, facer as cousiñas estas para móvil. Non sei se me dá tempo a editorial, igual sí que me dá tempo, non? Sí. Pois mira, pensei que non me iba a dar tempo a todo. Parece que sí. Que esta. Non quería deseditorial, Pois va de ser editorial. Aquí vou vos contar un pouco o que fixen o ano pasado co Mundial, a min, que foi estas tres revistas, ¿no? Fixen Líbero, o especial do Mundial del País, e en Retina tamén falábamos de fútbol, ¿no? Cando non hai Mundial, solo se fala do Mundial, e a min encántame eso, ¿no? Son fan do fútbol, pero tampouco así moi tolo, pero cando chego o Mundial sí que me compro todo o merchandising que hai. Este son eu xogando ao fútbol, pero cando era pequeno o que me gustaba era retransmitir os partidos. Sois, era o friki ese que vai contando o partido e lle pegan no recreo. E estas son as tres revistas. Entón, vou vos falar un pouquiño, sobre todo, das tres linguaxes que utilizo, non? Sí que se ve que son miñas as tres, porque a cabra tira ao monte, pero tendo en conta o público que vas, non? O público de libre, o público, como digo eu, secuestrado, porque compras a revista, sabes onde estás, pois mira, é o que che tocou.
Retina é, pois, compras el país, che ven unha revista que non sabes moi ben por que che regalan, non? Bueno, hai xente que a compra porque quere lela, non? Pero pasa moito eso, non? E despois o especial del país, que pasa un pouquiño o mesmo, pero é como un regalo guai antes de que empece o Mundial, non? Non queríamos facer unha axenda, porque xa vas mirar no móvil, sabes? Xa non ten sentido facer unha guía ou axenda ou eso. Entón, fixemos aí unha cousa extraña que agora vos conto, non? Esta portada que Líbero sempre ten sempre un retrato do protagonista o que entrevistamos, pero nos especiales, pois, gustanos facer este tipo de cousas, non? De ilustrar a portada, sobre todo. E esta partíamos desta foto, o gol de Kempes no Mundial do 78. Falábamos do Mundial do... Fixemos un especial do 78 porque se cumplían 40 anos. Libero é unha revista de fútbol, pero de fútbol, política, sociedade, cultura, non? Gustanos asomarnos desde esa perspectiva. Foi un Mundial marcado pola dictadura de Videla, non? Entonces queríamos reflexar ese rollo e as historias que contamos van un pouco por aí falando da represión, da memoria e todo eso, ¿no? Da ventaxa que nos sacan en memoria os arxentinos a nós. Entonces partíamos da foto de Kempes e este foi o boceto que me mandou Alexandra España, que foi unha ilustradora de Tarrasa. Este é o boceto que me mandou. Vou tirar por aquí. Colle unha foto de revoltas e represión con Kempes detrás. Este é un pouco o proceso. Esta é Alexandra, que é unha maravilla, o seu curro. E así é como quedou a portada, non? Para Retina, tamén quería usar ilustración, pero quería apartala un pouco de Líbero, ¿no? Usar outro tipo de ilustración. Entón, chamamos a Nacho Rojo. Nacho Rojo ten un estilo de ilustración diferente a este, pero eu lle vira polas redes sociales algo de Papercraft, ¿no? E dixen, ah, pois molaba facer isto. E o proste, é así como fixo el, que cando chamei a semana seguinte de, oye, eu quero a Copa do Mundo, me dixo, ya la tiré, tío, es que senón te guardo todo. E dixo, joder... xa tirara con todo. Este é o primeiro boceto que me mandou, pero claro, traballando nunha revista de tecnoloxía, cando lle falas de tecnoloxía a alguén, sempre che dibuxa chips, non? Circuitos e tal, entón era, vale, entendo o cliché, pero vamos a apartarnos de iso, non? Entón, dixen, por que non facemos como... vai centrado un pouco no de ser o primeiro mundial con tropecientas cámaras no estadio, pois, por que non nos centramos un pouco disto, non? E mandei eu este boceto así feito rápido, non? E o titular de todos os ojos del Mundial. Entón, el díxame, por que non lle ponemos máis? E dixen, vale. Entón, me mandou isto, sabes, a portada final. E en Rusia, pasounos unha cousa. O sea, para sacarlle fotos aos futbolistas é complicadísimo. Porque... pois non teñen tempo, cando che aparecen... O sea, Lino ten unha habilidade brutal para facer fotos en 2 minutos. Sabes, que aparece o tipo, tras, boa foto. Entón, foi moi complicado quedar con Iniesta. Sabes, fomos como 3-4 veces e nos dixeron que no, hoy no puede e tal. Ao final, lle sacaron as fotos, non? Foi Inma Flores, que está en unha rapaza moi nova, está cada vez facendo mellores fotos, pero Iniesta non sabe posar. Entonces eu quería ir cun retrato así de Iniesta, sabes, serio e tal, e todas estaba así con aí, mirando pos óleo, va, pois veña. Entonces o que fixemos foi, pois sale pequeniño. E ademais como era a despedida de Iniesta, pois veña así no banquillo sentado nunha esquina. Non sabíamos moi ben como titular, titula solo de Iniesta, pero é todo o mundial. Entonces o que fixemos foi unha serie de temas, Iniesta, Moscú, Cristiano, Bar, Messi, Ultra, sabes, todo o que se fala nunha sola palabra, non? Bueno, queda bastante guai. Botaronme un pouco a bronca pola R minúscula, pero a min gustaba moito como quedaba. Fixeno cunha Clarendon, que é a tipografía de cabeceira del país, pero dándolle ese toque, sabes, de poñela en minúscula. E estas son as tres portadas. Esta é a estructura das tres revistas. Vedes que é unha estructura moi distinta, non? En Líbero facíamos especial mundial, que son, pois, entrevistas de todos os mundiales.
entrevistas e reportaxes de cada un dos mundiales, e despois facíamos Paranoia e Dolor pola canción de Calamaro, ainda que Calamaro agora este un pouco gaga. Pois ten unha canción que fala un pouco da represión do 78 e do mundial. E aí falábamos deso. Retina era solo a parte de negocio, despois os temas era como Soles era a revista. Bueno, aí pon Tentaciones, pero non debería poñer Tentaciones, eso é o Rusia 2018, todo era sobre o Mundial, non? En Líbero, estas son as tipografías que uso sempre en Líbero, pero cando fago especiales, gústame cambiar, non? Entón, cambiei por estas tres. Tetetrix é unha serifa dun estudio ruso, dixen, pois é en Rusia, busco un estudio ruso. A Comisar teme así un toqueciño soviético, pero sen ser caricaturesco, non? A Hortafonte de... Aquí as presento, sempre as presento cando uso tipografías que non son as de sempre, as presento o lector, que o lector igual lle dá igual, pero bueno, que teñades aí ese detalliño, sabes, de poñer en valor a tipografía. Decíavos que a Horta Font, a última, é dun rapaz de Valencia, de Diego Mir, que é ilustrador, fai os seus pinitos ca tipografía de vez en cuando, que a desenvolveu para L'Horta es Vida, que era un colectivo valenciano que loita pola horta valenciana. Iban facer a ampliación da V21 dunha carreteira, iban quitar un montón de hectáreas de horta, e parece ser que empezaron a semana pasada as obras, ou seja, que non conseguiron paralas. Diego Mir fixo pa isto, podedes entrar en perlorta.info e comprar tipografía aí, e podedes pagar o que vos apeteza, desde 10 a 50 euros, ou seja, que se a queredes utilizar. Eu utilizeina porque me recordaba moito os números dos 70, que salían nas camisetas de fútbol, non? Entón era perfecto para o tema. Claro, con unha tipografía así, a pos en grande, queda guai. Entón, xoguei moito con eso. Cambiei os colores, solemos levar solo vermello, metín o azul. Fun a titulares enormes, pero tamén cousiñas así en serifa. Xa vedes o tono que ten Líbero, non? É de texto, sabes? Estás aquí e vas ler, sabes? Tampouco chegou a meter moito fogo de artificio, non? Pero, bueno, as capitulares gustame xogar con elas, gustame moito xogar con elas. Con Líbero, pásame, Líbero que ven cada 3 meses e non é o meu traballo principal, entón xa levo 7 anos facendo e cada número é como, eu quería salir de festa este fin de semana e teño que facer Líbero, sabe? Pero chegan estas cousas, non? Publicaron esta historia brutal, chamase Muchachos tiren papelitos, porque a dictadura fixo unha campaña para que a xente non tirase papelitos. No fútbol argentino rompen o periódico e tiran os papeles cando sale o tal. Pois non querían para que Argentina dese unha imaxe de limpa e civilizada. Entón, o que fixeron foi tirar máis. Caloi era un viñetista da época, facía viñetas en Clarín cada día, animando a xente a tirar papelitos. Encántame a obra de Caloi. E, ademais, tivemos a sorte de publicar o seu fillo, que é Tute, que é un tipo que me encanta como historietista. E, ademais, fixamos ese detalle. Desde corta esta página e tira papelitos, ti tamén. E puxemos a portada de Clarín, do día. E acabamos con un texto de Calamaro, que non se entende moito o que escribe, pero, bueno, Calamaro. E con a ilustración xenial de Diego Quijano. Vou vendo o tempo, sí? Bueno, agora xa non. Vamos a ir rápido con isto. Para que veixades un pouco as diferentes formas de falar, non? Para Retina ten moita carallada por aí, sabe, rollo? Moita cousiña, porque é unha revista que recibes e que xe ten que chamar a atención e invitarte a ler. Entón, o que fago é crear moitos puntos de entrada, sabes, estos subrayados, sabes, para que ti abres a página e lees o subrayado, non? E dices, ah, que interesante, xa lees o texto enteiro, non? Non é como Líbero, que tes un texto larguísimo, pero estás aí paralelo, non? Isto tes que enganchar o lector con estas cousiñas, non pequenas. Despois acabamos cunha galería de fotos. Rusia, gustoume moito o proxecto porque estaba probando estas 3 tipografías de Feliciano que ya se encargara Diego Areso. A Magrit, que é unha
renovación da Mallorit que a que usa el país. Estiveron como un ano con este proxecto, sabes, de pónmela máis ancha, condénsamela un pouco e tal. Ser testigo indirecto dese proxecto foi genial. Ser o primeiro en probalas tamén estuvo moi guai. Entón, xoguei con elas, Camarcin e Camagrid, deste tipo. Sabedes que este é un punto medio entre retina, así que ten elementos de entrada por todos lados, pero tamén ten grandes textos, non? Porque os xornalistas de deportes solen ter un ego bastante grande, e é como, como vas a cortar a mí, a este, non? Este tipo de guerras, entón, moito texto. Pero tamén lle metía infografías, sabes? Porque ao final non é unha guía ao uso, pero te deben que servir un pouco de guía. Este tipo de infografías así, detalles, o posto no ranking FIFA, como quedaron nos mundiales, e o 11 titular, non? E despois esas cousiñas de talliños, non? De, por exemplo, Cristiano, 81 goles con Portugal, 149 partidos, e os partidos que vai xogar Portugal, non? E a edición de foto foi importante, porque eran editores gráficos de xornal, entonces lidiar con eles para que a foto fose un pouquiño máis do que normalmente no xornal, e isto, máis detalles. E despois fixen un pouco pirata, que foi usar isto e isto. Isto é Líbero, isto é o rollo do país. Hai que aforrar. E isto tamén, isto é Líbero, é o rollo do país, e isto é Retina, é o do país, non? Pues, vamos a aforrar e tal. E como colofón foi recibir, pechamos a revista de Rusia 2018 del país, con outro viñetista argentino que me flipa, que é Liniers. E tiven a sorte de ver, e agora vos tamén, un boceto de Liniers. Entón, se chega como para decirle que non, non me gusta. E hasta aquí. Xa está. Gracias.